En que cambiou o traballo de librero nos últimos anos? Igual cambiou a sociedade. A librería desde sempre pues, foi sempre un lugar de reunión. A aparición das grandes superficies dou pé a outro tipo de comercio. É o que as librerías, unha inmensa maioría, intentou, ou eso é a miña opinión, intentou facer un tipo de negocio parecido ás grandes superficies, e nos últimos tempos o que se está intentando facer por parte dos libreiros é unha especialización e un servicio moito máis personalizado ao cliente que nas grandes superficies non hai. Eu creo que ese é o cambio principal que hai nos últimos 20 anos. Nunha librería tradicional podese vender libro electrónico? Podese. Chegará a ser unha parte dentro de calquer negocio de librería, sexa especializada ou non. O que pasa é que o que temos que procurar é que siga coexistindo co libro tradicional, co libro en papel. Eu creo que a persoa que de verdade lle gusta ler, se ten posibilidade, o libro non é simplemente o feito de ler por ler. O libro é tocalo, é o lilo papel. Ten moitas cousas que o libro electrónico non che vai dar. Como definirías o teu traballo? Hai que entender que a librería é como calquer outro negocio. É un sitio onde ti tes que vender un produto. A diferencia coa maioría dos produtos é que, polo menos a miña maneira de ver, é moito máis agradecido. Hai un contacto na maioría das veces moito máis personal co cliente, onde chega a haber moitos casos incluso amizade, onde o cliente, se tes un pouco de suerte, pode chegar a ser un cliente fiel, onde veña a ti todas as semanas, onde xa sexa un lugar de encontro. Entón, ese aspecto é moito máis agradecido que ao mellor outro tipo de produtos onde ti vas, mercas o que necesitas e marchas. Aquí o que tens que procurar é que o cliente acabe sendo un amigo e que ese amigo veña aquí e ao mellor non leve nada, pero que o te dé 5 minutos falando contigo, quede aquí con un compañero, pois o típico, pois por exemplo, no teu caso, oye, que vamos ir a Zara, pois que non quedamos en Couceiro, eso é o que polo menos no noso caso nos gusta máis, porque sí que pasan en moitas ocasións de xente que, inda que non veña a mercar un libro, ven hasta aquí, está aquí, fala un pouco, queda con un compañeiro, están falando, e eso é o que máis nos agrada, polo menos nesta librería. Os lectores pídenche consello á hora de comprar un libro? O cliente tipo que temos nós, que é un cliente moi determinado, para ser unha librería especializada, normalmente xa, cando é o libro para mercar el, xa ten moi claro o que quere, vai en casi a tiro fixo. Cando xa pon agasallo, sí que xa pide moitas veces máis consello. Principalmente porque eu considero que o libro é unha das cousas máis complicadas de agasallar. Se o pensas detidamente, o simple feito de ler é unha cousa moi privada de cada un. Non estás... ti queres regalar, por exemplo, un xersei, e ti yo queres regalar a un compañeiro, unha amiga, un irmán, ti sabes, porque o es, que tipo de roupa usa. Un libro non, porque é unha cousa moi privada. Entón, cando un libro é particularmente para un mesmo, non hai tanto consello a hora de que, oi, mira, que me aconsellas para ler, que si tamén o hai, non? Pero moito menos. Cando é un libro para facer un agasallo, sí que se nota moito máis o contacto entre libreiro e o comprador, no sentido de que sí que piden moito máis veces consello. E ti que estás lendo? Pues mira, o último libro que lín foi un libro que está publicado por la editorial Galaxia, que é de Miguel Anxo Fernández, e chamase Lume de Coviza. A min gustame moito a novela negra e a novela histórica. En este caso, é unha novela negra que está donde hai un protagonista que xa era unha serie, creo que son 3 libros, donde un detective descendente de galegos que vive en California, pero neste caso, este en particular, el ven a Galicia e a trama transcurre toda entre Vigo, Muros e Santiago. Moitas gracias por atendernos, Pablo. Gracias a vos.